Bo día a todas e todos. A ver se agora vamos arrancando. Bueno, hoxe estamos aquí para celebrar a primeira xornada de Economía Social do Malviñor. Estamos en Gondomar. É un espazo que esperamos vos interese e nos interese a todas, porque intentamos pôr en común formación e información cas persoas que temos con distintas palestras e a confluencia de diferentes enerxías e de diferentes maneiras de facer e de entender que temos as persoas que nos movemos no amplo espectro do que se chama economía social. Esperemos que ao longo do día vayamos perfilando o que as persoas que nos movemos aí entendemos por economía social, xa que a terminoloxía é moi perversa e sabemos que tanto a palabra economía como social poden ser utilizadas en campos totalmente opostos e con fins pois non moi igualitarios nin con moita tendencia a preservar a vida no planeta, non? Falando da Terra e do planeta, pois xa que estou de presentadora, vadesme permitir facer así 3 incisos e despois xa pasamos a Xavier Simón. Unha das cousas que me apetecía destacar é que hoxe é o día 22 de abril, é o Día Internacional da Terra, e que ao longo de todo o país temos unha serie de actos pois que pon de relevo máis esa necesidade que temos as cidadás e os cidadás de participar en actos de defensa da terra, vinculados co medio ambiente, vinculados ca soberanía alimentar, etcétera, etcétera. A terra, esa, como diría o meu añorado sempre Xosé Reigosa, de Salvemos Monteferro, ese espazo no que soemos pasar a maior parte da nosa vida, era unha expresión que sempre usaba. Tamén, e por pertencer ao movimento feminista da Marcha Mundial das Mulleres, o 17 de abril para as mulleres da soberanía alimentaria é moi importante porque é o Día Internacional das Loitas Campesiñas e pois tamén desde aquí recordar a todas as mulleres e homes que por defender o seu territorio para conseguir a comida para as súas fillas e fillos pois sufren persecución e están pois moitas delas mortas. E por último, outro apuntamento é que nesta mesa, nas distintas mesas que vamos a facer ao longo do día, queríamos ter unha voz de muller que non fora solamente a da presentadora, sino que participara e nos aportara visións do ecofeminismo. Non foi posible, contactamos con Yayo Herrero, con Esther Vivas. Vámolas a ter en un vídeo, porque elas non tiñan disponibilidade para vir hoxe a Gondomar. Pero, bueno, esperemos que non sexan as primeiras e últimas xornadas de economía social e que teñamos posibilidade de que outras visións e outras visións para outro mundo posible pois aparezan por aquí. Bueno, xa non me enrollo máis, vou a pasar con Xavier Simón. Xavier Simón é moi coñecido no Valmiñor, sempre o temos de man. Eu hai uns meses fixemos un curso de economías alternativas aquí en Gondomar, que foi fascinante, todas as experiencias de economía alternativa que se estaban facendo en Galicia. E é profesor de Economía Aplicada na Universidade de Vigo e, bueno, todos esos títulos que ten maravillosos. Eu tamén, como pertenzo e vivo no Galiñeiro, na Plataforma pola Defensa do Galiñeiro, a súa obra sobre enerxía eólica en Galicia, xunto con Damián Copena, foinos de gran uso. Alímos, algunhas as tivemos que subliñar, ler e aprender, porque é o que ten o mundo este da loita ecolóxica e feminista, que sempre tes novas temáticas, nunca te podes aburrir, porque cando non é unha eólica é unha mina, entonces acabas especializándote en diversos aspectos del mundo económico mundial. Pero, bueno, témonos que reír porque o humor que non nos falte nunca, non? Porque senón isto xa a deriva que leva non é para nada optimista. E aquí estamos, intentando tecer, formar e informar de todas aquelas cosas que están na nosa man e de que podemos facer. Bueno, paso a Xavier Simón. Bo día a todos e a todas. Gracias, Tereixa.
Gracias aos organizadores e organizadoras por terme convidado a vir unha vez máis a Gondomar. Ben, me parece que a estrutura da xornada que tedes organizada funcionaría perfectamente sin esta intervención inicial, porque o que eu vou contar, o que me pediu a Casa Colorida que eu contara, é algo que todos e todas os que estamos aquí temos claro e asumido, e é, digamos que eu vou facer a parte mala, non vou ser o malo da película, vou intentar contar por que o capitalismo é pernicioso, non? Este debate xa o tivemos hai 20 ou 30 anos, ou 10 anos, e agora estamos construindo, non? Que todo o que ven despois, todo o que tedes organizado, e todas as palestras de despois, non? Xa non... Bueno, aínda é necesario, quizáis, en outros ambientes, non neste, non? En outros contextos, aínda ocuparnos de por que o capitalismo non é o que nos din que é e por que o temos que intentar cambiar. Pero aquí seguramente sobraría, non? Pero, bueno, como son da casa, estou aquí ao lado, vivo un pouco seguindo o miñor cara arriba, chégase casa a miña casa. Bueno, grazas por convidarme. E vou intentar, entón, analizar, plantear aquí algunhas cuestións que espero que sexan relevantes sobre cales son as consecuencias perniciosas do capitalismo. Pero antes, a mellor, deberíamos preguntarnos que é o capitalismo, non? Eu, os meus alumnos de primeiro de Economía, que chegan con 18 anos recén cumpridos á universidade, lles pregunto, o primeiro día de clase, lles pregunto dúas cousas. Unha, que é a economía para eles, e dous, que é o capitalismo, non? Algúns non diferencian o que é a economía e o capitalismo, entón imaginade o contexto co que chegan ali, non? Co que chegan á universidade. Pero cando entramos un pouco máis en profundidade e tratamos de diferencialos, e lles pregunto explícitamente, non? Que pensas ti que é o capitalismo? Pois algúns din que o capitalismo é aquelo que lle dá un posto de traballo ao meu pai ou a miña nai. O capitalismo é aquelo que me permite comer todos os días. O capitalismo é aquelo que me permite ser feliz, non? E, bueno, non van moi desencamiñados, non? Porque realmente o sistema económico no que estamos é o capitalismo e o que suministra postos de traballo, que suministra tamén desemprego, o que produce alimentos, o que produce servizos, o que produce o lecer, non? Mayoritariamente. Xa hai espazos, novos espazos, onde é posible ter traballo, e ter alimentos, e ter transporte, e ter enerxía, e ter lecer, sen pasar pola lóxica do capitalismo. Pero, dito isto, que é absolutamente obvio, me parece que é moi interesante intentar explicarlle a un alumno de primeiro de Economía que o capitalismo é moi simple, e se explica con un esquema como este que está aí detrás, non? E este esquema o escribiu e o pensou un señor que morreu hai moitos anos, que era de nome Carlos e de apelido Marx, non? Que se dedicou, Carlos Marx, dedicouse ao estudo do capitalismo. E incluso os non marxistas debemos ler a Marx e aprender de Marx, non? Por moitas razóns. E unha delas é tan simple e tan fácil de entender como esta, e é que o capitalismo iníciase coa aparición do capital, non do diñeiro. O diñeiro é previo ao capitalismo. O diñeiro como un medio que facilita o intercambio, que facilitaba o intercambio, existe desde moito antes que o capitalismo. O capitalismo aparece cando xurde o diñeiro, SD, cando xurde o capital, non? En forma de diñeiro, pero é o capital, e cando hai uns individuos, cando unha parte da sociedade só ten para vender e só ten para reproducirse a súa forza de traballo. Se separou. O que ocorre co inicio do capitalismo é que se separa a propiedade dos medios de produción e o traballo. O traballador perde
a propiedade dos medios de produción e o único que ten para vender e, polo tanto, para poder reproducirse é a súa forza de traballo. Mentres que hai outros que teñen o capital. Entón, con ese capital compran forza de traballo, compran unha mercaduría, unhas mercadurías para producir algunha mercaduría. As mercadurías que compran son a forza de traballo e as materias primas, organizan un proceso de produción e producen unha mercaduría. E que mercaduría é a que producen? Pois aquela que permite que ao final do proceso se obteña de prima un novo capital e que ese capital supere o capital previamente introducido no proceso. É así de simple. O capitalismo é así de simple e complexo ao mesmo tempo. ¿Vale? Porque con esta única transparencia e con este simple esquema podríamos estar aquí toda a tarde, toda a mañá e toda a tarde, porque as derivacións que ocorren aquí son de múltiple dimensión e escala e calibre, non? Unha delas nada máis vou apuntar, porque as outras van a aparecer despois, non? E é que este esquema que provoca? Pois provoca que a mercaduría que se produce non importa, non ten corazón, non ten sustancia. A única sustancia que ten, si a ten, é a do diñeiro. É dicir que el bien e el mal, lo bueno e lo malo, lo inocuo e lo peligroso, desaparece da linguaxe do capitalismo na medida en que producir bombas atómicas ou producir armas ou producir alimentos de baixa calidade que producen enfermidades cardiovasculares. A quen lle importa isto si o que é realmente determinante é que D' sexa maior que D? Si D' é maior que D, el corazón del capitalismo sigue latiendo, de acordo? Por lo tanto, isto é importante retelo, non? E comprendelo para análise do sistema e para tratar de entendelo, porque debemos intentar entendelo, temos que entendelo se queremos superalo. Si non o entendemos, como pasa si Manifesto Valmiñor quere conseguir o goberno do Concello de Gondomar e outros gobernos da zona, pois o que ten que facer, como fai, é entender a política, non? Incluso a política máis bochornosa e máis podre. Incluso esa hai que tratar de entendela, porque senón viviríamos en un mundo irreal, non? Ben, entón, os resultados dese proceso, os resultados do dominio do sistema económico capitalista, cales son? Poño aí como uns interrogantes, porque, bueno, pois porque ao mellor vos pensades que son outros ou hai outros que son máis importantes, pero a min onte se me ocorreu apuntar isto, non? O crecemento económico, claro. Dicir, sen crecemento económico non hai triunfo, non hai éxito, non? Os ministros de Economía de todos os países e o comisario de Economía da Unión Europea e Juncker, ese magnífico presidente da Comisión Europea, defensor dos paraísos fiscais e impulsor do principal paraíso fiscal europeo en Luxemburgo, o que queren é crecemento económico. E crecemento económico expresado a través do incremento do Produto Interior Bruto, non? E isto é modernización, non? Un país moderno é aquel país que crece, aquel país que expulsa a forza de traballo do sector agrario, dos sectores primarios e os coloca primeiro na industria e despois nos sector servizos, non? Este é un país moderno. Resultado tamén do capitalismo, non? O capitalismo, as distintas fases do capitalismo conducen a unha estrutura productiva caracterizada polo que ocorre agora en España ou en Estados Unidos ou na media Unión Europea, e é que máis do 70% da poboación do emprego, está no sector servizos. Máis do 70%, en algúns países cerca do 85% do emprego está no sector servizos. Non é nen a industria, nen a agricultura. Ese é un país moderno. Vale? Un país moderno, cando o Estado español se incorpora á Unión Europea, en Galicia, máis do 40% da poboación vivía da agricultura. Se puxeron en marcha políticas económicas e políticas agrarias para expulsar, para conseguir que esta xente deixara o mundo agrario, non? Porque, claro, un 40% de poboación na agricultura éramos un país subdesenvolvido, un país atrasado, non?
cando en outras partes do mundo xa se estaba pondo en cuestión ese modelo, non? Entón, esa modernización tamén permitiu o incremento da esperanza de vida. Pensémolo por nós mesmos, na nosa propia historia familiar, non? O capitalismo permitiu isto. Permitiu ou trouxo o estado de benestar. Son coetáneos na parte final, digamos, non? E outros resultados, non? Poderíamos apuntar aquí centros de resultados. Non digo que sexa consecuencia dese esquema anterior, senón que o desenvolvimento do sistema económico capitalista, a inclusión de Galicia no mercado mundial a partir dos anos 60 e 70, pois provocou a modernización, provocou o crecemento económico, modernización das nosas economías, da nosa sociedade, provocou o incremento da esperanza de vida, trouxo, foi cando apareceu o estado do benestar, verdade? E o que temos nestes momentos. Pero tamén trouxo outras cousas, non? E apareceron algúns problemas. O primeiro problema, e aquí entramos na parte perniciosa, non? No que eu vou a falar de tres cousas. Non vou a poder falar de todo porque o tempo é menos do que estaba previsto, pero non importa, porque depois no coloquio podemos volver sobre o que iramos. O primeiro problema que temos, e é un problema irresoluble dentro do sistema económico capitalista como consecuencia dese esquema que tomamos prestado de Marx, é o problema ambiental. Temos un problema ambiental de primeiro nivel provocado polo sistema económico capitalista e, por certo, tamén propio e común ás experiencias do socialismo real. Porque ambas as dúas experiencias productivas ou sistémicas se fundamentaron no dominio da natureza. Ambas as dúas. As experiencias socialistas tuveron virtudes sociais, de prosperidade, de igualdade, pero desde o punto de vista ambiental foron tan desastrosas ou máis do que están sendo as economías guiadas pola dinámica económica capitalista. E é que, como nos mostra esta transparencia e outros datos derivados desta xente que traballa co tema da pegada ecolóxica, o que nos mostra é que o sistema económico capitalista, o sistema económico industrial, o industrialismo, para englobarmos aí a todo o que ten que ver con estas propostas de dominio da natureza, nos levan a unha sobreexplotación da natureza e a considerar que os seres humanos e que a actividade económica, que o sistema económico sempre vai a ter unha solución tecnolóxica para resolvermos os problemas ambientais de suministro de alimentos, os problemas ambientais de estabilidade nos ecosistemas, para regular os ciclos bioxeoquímicos, para controlar o aquecimento global, etc. De feito, esta metodoloxía de análise nos permite determinar que a escala planetaria o que está ocorrendo é que, por unha parte, temos cada vez, porque somos cada vez máis habitantes no planeta e os recursos naturais dispoñíveis son cada vez menores, temos cada vez menos disponibilidade de recursos per cápita, de recursos bioproductivos per cápita, e ao mesmo tempo demandamos cada vez máis recursos bioproductivos per cápita, existindo un overshoot, temos superado, por así dicilo, xa superamos a disponibilidade per cápita dos recursos bioproductivos. Por lo tanto, o que está pasando aquí é que nos estamos apropiando do capital. Non estamos vivindo das rendas que nos dá o mar, non estamos vivindo das rendas que nos dan os bosques, non estamos vivindo das rendas do fluxo que produce a terra. Nos estamos apropiando do capital natural que existen neses ecosistemas. E isto é algo que calquera de nós o pode trasladar á súa propia familia e entendelo perfectamente, non? E é que se tú tes 1 millón de euros e que é o teu capital e ese 1 millón de euros produce un 10% ano e a renda, entón, se tú consumes 100.000 euros ao ano, sempre vas a manter constante o capital. Vas a poder vivir eternamente dese 1 millón de euros, non? Pero se en vez de 100.000 que o fluxo de renda que produce consumes 200.000, hai 100.000 que proceden da renda, pero hai outros 100.000 que proceden do capital. Por lo tanto, o capital no segundo período xa non é 1 millón, son 900.000, non? E así sucesivamente. Pois iso está pasando a unha escala planetaria.
Igual que unha familia non resistiría esta situación, o planeta, tal e como conocemos, como consecuencia do modelo do sistema económico dominante, o que estamos absorbendo en grande medida a capacidade que este ten de sustentar a vida. É evidente que este impacto non é un impacto equitativo, porque uns contribuímos máis que outros, vale? En función da nosa posición social e da nosa posición xeográfica e do país onde nos estamos inseridos, non? E aí hai uns datos que nos permiten ver pois, onde están os maiores e os menores impactos, non? Esa é a pegada ecolóxica en hectáreas globais per cápita no ano 61, e aquí adiante temos a do ano 2008, onde as cousas non cambiaron moito. O que cambiou foi que antes no ano 61 tiñamos 3,2 hectáreas per cápita de recursos bioproductivos e agora só temos, no ano 2008 temos 1,8 hectáreas per cápita. No ano 2014 estamos aínda por debaixo deste. Entón, isto é consecuencia, esta é unha das consecuencias, para min a consecuencia máis perniciosa da estrutura e da dinámica do sistema económico capitalista. E é que é posible que esteamos provocando certas irreversibilidades, non? Porque o problema é este. Podemos ir de A a B, pero ao mellor xa non podemos volver de B a A, non? Porque aí hai algunhas perdas que son irreversibles, non? E o sistema económico capitalista e a economía que o ampara, a teoría económica que o ampara, aínda non se decatou desta situación, deste problema. Seguen actuando como si pudiéramos ir de forma permanente de A a B e de B a A. Non contempla as irreversibilidades, nin contempla as perdas. A economía convencional que sustenta o modelo, o sistema económico, é unha economía que entende e que impulsa, que defende o crecemento económico indefinido, que ainda contempla como unha opción o crecemento económico indefinido dentro de un sistema que é absolutamente cerrado, non? Bueno, outra perniciosidade deste sistema económico son as desigualdades. Porque se dixéramos, non, mellor se fixéramos aquí unha votación, ou se os habitantes do planeta Terra nos preguntasen a todos, non? Nos preguntasen a todos bueno, tienen que saber ustedes que nos estamos cargando el planeta, pero tienen que saber ustedes que todos vivimos bien, non? E ao mellor todos estaríamos de acordo en, como todos vivimos ben, pues, bueno, vamos a seguir, non? Continuamos, que máis dá? Pois somos cortoplacistas, pero estamos todos no mesmo nivel de consumo, no mesmo nivel de benestar, no mesmo nivel de paz, no mesmo nivel de felicidade, non? No mesmo nivel de sufrimento, non? Está repartido equitativamente os beneficios e os costes. Claro, pero nin nos preguntaron, e, por suposto, non estamos todos no mesmo camiño, non? Entón, El Roto é un gran economista, non? E aí esta viñeta non creo que se le ven, non? Si el 1% de la población acumula el 99% de la riqueza, algo habrá que hacer. Prohibimos las matemáticas e o resolvemos, non? Bueno, aquí hai algunhas gráficas que teñen interese, non me vou a parar en todas elas. Bueno, esta non la vamos a ver, vale, porque senón non vamos a chegar ao final. Bueno, esta tampouco. Fixadevos esta, non? Esta é a riqueza que ten o 25%, a riqueza que está en máis do 50% das persoas máis pobres a nivel mundial e a riqueza que teñen acumulada nas súas mans as 62 maiores fortunas do mundo, non? E no ano 2014 eran equivalentes, non? O que tiñan o 50% da poboación mundial, pois como 3.500 millóns de persoas, non? Este é un dato interesante, non? Pero tamén hai un dato interesante saber que os ingresos, fixaivos,
isto tamén debe facernos reflexionar, non? Os ingresos derivados do traballo como porcentaxe do PIB en distintos países, non? Según os seus niveis de renda, e incluso nos países de renda alta, incluso nos países de renda alta, normalmente as desigualdades son menores que nos países de rendas baixas. Nos países de rendas baixas as desigualdades son moito máis altas, como se observa aquí, non? Pero en todos eles, a renda que teñen os traballadores ten unha tendencia decrecente, non? A renda que teñen os traballadores ten unha tendencia decrecente. Isto o vamos a ilustrar mellor con algunhas transparencias posteriores, non? E fixaivos esta, non? Dicir, como crece a produtividade? A produtividade é canto se obtén, cal é o resultado que se obtén en función da cantidade de recursos que utilizamos, non? Temos mellores tecnoloxías, temos traballadores mellor formados, organizamos mellores procesos de traballo e, polo tanto, somos máis produtivos. Fixavos, a produtividade crece así moito máis rapidamente do que crece o salario real. Os salarios crecen moito menos do que crece a produtividade. O sea, que podería crecer, fixavos que lectura sacamos de aquí, non? Que os salarios poderían crecer máis aínda do que crecen moi pouco, e isto non poría en cuestión o de prima do sistema, porque a produtividade, claro, se os salarios crecesen máis rapidamente que a produtividade, o que ocorrería sería que se reduciría o beneficio, non? E o beneficio é por así dicilo, é o principal indicador do sistema económico capitalista. Se o beneficio non crece, ou non hai beneficio, non se producen investimentos dentro do sistema económico capitalista. Por lo tanto, isto é na loita aqueles que estades no ámbito sindical, non? Normalmente, cando se enfrontan dialécticamente os traballadores, a parte sindical e a parte empresarial, que non vos podemos subir os salarios máis porque a productividade ou porque os beneficios caen, non? E a veces nos están ocultando realidades como esta que nos mostra esta transparencia, non? Bueno, estas de Piketty, como tuven que transformar, desgraciadamente, aínda non fun capaz teño que intentar facelo, de cambiar de software multinacional a software libre, e esquecinme que sempre fago un PDF das presentacións, pero hoxe esquecinme. E traía unhas transparencias de Piketty, non, deste economista francés, que seguramente que coñecedes, moi interesantes sobre os índices de desigualdade que se poden observar, non? Bueno, aquí o que se observaba nesta transparencia é que as desigualdades en USA son superiores ás desigualdades que existen en Europa, pero que desde a década dos 80 as desigualdades en ambos os dous territorios crecen, non fan máis que crecer, non? Bueno, non se vai a ver ninguna, o sea que estas vamos a pasalas. Bueno, esta é... Esta tampouco se ve, que pena. Por esta sí que era moi interesante, esta transparencia, pero isto que está aquí, porque o transformou todo, isto é como figura aí, non? Os activos que existen no estranxeiro, os activos estranxeiros que teñen os países ricos, non? É dicir, o capital, en definitiva, que teñen os países ricos en términos netos, vale? Entón, esta que se ve aquí, que non se ve... Bueno, aquí o que se ve é que únicamente o Xapón, non? Únicamente o Xapón, porque aquí non están todos os países, vale? Están só os países ricos. Únicamente o Xapón ten unha posición neta positiva, vale? É dicir que, en términos de activos, España, que tamén estaba aquí, estamos en máis de acreedores estranxeiros, de acordo? Mentras que o Xapón, que é unha economía, e por suposto a China non está aquí, non? Pero unha das características que ten a China nestes momentos é que son uns animais produtores de divisas, non? Uns macroexportadores que teñen unha alta capacidade de producir divisas, moitas divisas, teñen un superávit fortísimo na súa balanza comercial, e que fan con estas divisas? Bueno, pois están comprando débeda pública en Estados Unidos. Son os principais acreedores dos yanquis, son os chineses, non? E tamén os xaponeses, vale? Pero esta de aquí arriba é a cantidade de recursos, de activos que están nos paraísos fiscais, non? E entre un 8 e un 10% nos últimos anos, que creo que chegaba a 2012, non? Non se pode ver, pero isto é interesante saber que unha parte dos activos
que teñen os países ricos non están nos propios países ricos, senón que están nos países fiscais. Desto algo creo que sabemos, ¿no? Por las noticias de los últimos días. Ya non máis atrás, pero sí de las noticias de los últimos días. Non é nada novo para nós, non? Pero o que sí é novo para nós, bueno, non vou este é o nivel de concentración de riqueza que existe en España, por decilas, non? Organizadas de menos renda a maior renda, e como podemos ver, os que teñen o 10% da poboación que ten a maior renda en España, pois posúe o 58% da riqueza, non? Bueno, isto era lóxico e é habitual, pero esta sí que me interesa resaltala. Recordo, trato de resituarnos, estamos vendo a segunda perniciosidade do sistema, que é a concentración da riqueza e da renda, non? Fixemos aquí, esta é unha transparencia moi interesante desde o meu punto de vista, que expresa o que pasa en España, pero que expresa tamén o que pasa en moitos países, non? E fixemos aquí, temos recollido a dinámica que ocorre entre 2007 e 2014 en términos de beneficios empresariais, de evolución do PIB e de recadación de imposto de sociedades. Vale, entón, o que me está dicindo isto é que o PIB caeu un 4% entre 2007 e 2014, o sabemos. Os beneficios empresariais caeron o 1%, pero a recadación de imposto de sociedades caeu un 50 e pico por cento, non? Isto, que significa isto? Bueno, pois, do que nos está falando, entre outras explicacións, entre outras causas, é que a caída da recadación dos ingresos do Estado non é consecuencia da crise económica. Hai algún outro factor que explica a caída da recadación do Estado, non? Pois o explica, por exemplo, os paraísos fiscais, dos que falábamos antes, non? Que agora ven unha transparencia onde se ve clarísimamente, non? É a principal razón, aparte da aparición, da maior generalización da economía en negro, non? Pero, sobre todo, as transferencias aos paraísos fiscais, porque as transferencias, é dicir, que a recadación do Estado, se baixan nesa porcentaxe, este é un argumento que utilizan os gobernantes dos países, en España tamén, para dicirlle aos traballadores e ás traballadoras, á sociedade, que temos que reducir o gasto público por causa da crise, non? Pero aquí non é a crise o que provoca a reducción dos ingresos, de acordo? Senón que o que provoca a reducción dos ingresos é fundamentalmente o incremento da inversión española no exterior. E entre 2013 e 2014, no período 2013-2014, a inversión española nas Illas Caimán, e estos son datos do propio Ministerio, cuidado, non estamos aquí, non estou utilizando en todos eles, son datos, non os elaborei eu, pero son datos que quen elaborou estas transparencias, pois utiliza datos oficiais, non? E isto é moi importante telo presente, non? En Jersey, en Uzbekistán e nos paraísos fiscais que non son estes anteriores, pois fixemos o que ocorre, non? Esta é unha das razóns fundamentais. Sociedades transpostas que teñen a súa filial, unha parte da súa matriz ou algunha filial neses lugares e, por tanto, fuxen do... Esta xa vamos a pasar. Bueno, e vamos a entrar no último problema, non? No último problema. Non sei como vamos de tempo, e é que... Sí. O último problema que quería comentar é que temos a creenza no poder infinito do ser humano, é dicir, que pensamos que o propio sistema, o propio modelo, os mesmos mecanismos que nos están levando a esta situación son os mecanismos e os procesos que nos van a sacar dela, non? E isto é unha conciencia generalizada. Afortunadamente, hai un ámbito da economía social, ou da economía ecolóxica, ou da economía alternativa, algún ámbito político, non? Algún ámbito político político en España, político no mundo, político en Francia, hai ámbitos políticos onde parece, non, que
pois se están pensando cousas dunha forma distinta, pero en xeral, no que son os mass media, os grandes medios de comunicación, no que son as universidades de prestixio, no que son as grandes corrientes do pensamento económico, etc., hai unha creenza nesta en que a solución vai vir desde dentro, vai vir desde o propio sistema capitalista, e desde o propio Estado neoliberal que nos está dominando. E entón, eu creo que este é un outro problema, porque aquí, isto vou a pasar moi rápido, pero me apetecía colocar isto aquí porque me parece relevante pensarmos neste ámbito, sobre todo porque hai aquí políticos que toman decisións todos os días e que eles saben moi ben do que se trata isto, do neofeudalismo ou do neocaciquismo, que exercen as grandes compañías empresariais, que tratan de supeditar aos estados, a acción do Estado. Isto me parece altamente relevante, esta conexión entre o capitalismo, porque o capitalismo non é o meu parente que é un autónomo ou que é unha pequena empresa que ten 2 traballadores ou 3 traballadores, e que trata de sobrevivir nun ambiente de economía global. Isto non estamos a falar deste individualmente, non estamos a falar do meu parente, estamos a falar das relacións económicas que moven os fluxos comerciais, que determinan os fluxos comerciais e financeiros a escala global. Deso do que falamos cando falamos de capitalismo. E cando falamos dos estados, da acción dos estados, estamos falando de como os estados regulan, como os estados toman decisións no ámbito legislativo con un marco xurídico que propicia ou que facilita que eses axentes capitalistas, que esas grandes compañías, pois podan ter unha dobre moral, convertidos en os condottieri, son unha especie de mercenarios. Eu teño aquí, pero isto non me acordei de quitalo, uns mercenarios que actuaban, que facían a guerra en nome dos señores feudais, pero que ao mellor, finalmente, os resultados que obtiñan non beneficiaban a eses señores feudais. Pois, na actualidade, do que falamos son deses neocaciques, canto non sabemos nós de caciquismo, pois agora hai uns neocaciques, e os neocaciques son as OHL e os florentinos e os, aquí a escala local, son estes que petan na porta do poder e lle din, trata de baixarme o imposto de sociedades, trata de buscar un marco xurídico para que as miñas rendas, para que eu siga mantendo o meu nivel de investimento. Vamos a avanzar no ámbito do liberalismo por aquí, pero despois petan na mesma porta e lle di, mira, que vas a construir un tren entre punto A e punto B, vamos a ver se modas a min, ou vas a facer unha autoestrada por aquí, queres facer unha autoestrada, conta comigo. Entón, aquí intervén, por este lado, déixame libre, pero por este lado, intervén ao meu favor. Esta dobre moral ou esta dobre linguaxe é a que permite introducir ese virus da especulación e do despilfarro na actuación. E esta me parece na actuación do Estado, e isto me parece, por eso eu comentaba da prostitución do Estado, o Estado social, o Estado tal e como coñecemos hoxe en moitas economías, polo menos na nosa, parece que en Islandia as cousas foron dunha forma diferente, algo diferente. Aquí, na nosa contorna, o Estado está máis ao lado de eses grandes señores que petan na porta para esa dobre moral que ao lado da xente do común. Isto sin negar que o Estado do benestar na década dos 80 e na década dos 90 no noso contexto permitiu que os meus irmáns naceran xa nun hospital público e eu nacera cunha parteira, ou que cando eu nacín na miña casa non houbera auga e cando naceron meus irmáns xa había auga, ou que agora o Estado do Benestar permitiu moitas cousas, permitiu que eu pudera estudar tamén, etc. Co esforzo dos meus pais, por suposto. Pero hoxe isto estámoslo perdendo, e estámoslo perdendo, que vos vou a contar a vos, que non saibades, estámoslo perdendo en términos de sanidade. Por que estamos perdendo isto? Estamos perdendo, nos din que baixa a recadación, que hai menos ingresos, que a crise justifica todo, cando o que está ocorrendo é que, por outra parte, quitan
quitan hospitais públicos, pero fomentan hospitais privados, non? Entón, esta situación é un pouco sintomática de que as solucións non poden vir a través dos mesmos mecanismos e dos mesmos procesos que xeneraron os problemas que estamos a padecer, non? Porque o que temos que cambiar é a forma de acumular capital, non? O que temos que cambiar é a forma de tomar decisións, temos que buscar formas alternativas, non? E superar, non vamos a entrar xa aquí nesta cita, superar esta dicotomía de que o privado é bo e o público é malo, non? Que nos están tratando de convencer, o público é malo si se xestiona mal. Isto é evidente, pero o privado tamén é malo, ou acaso non quebran empresas privadas, non? O público e privado teñen que coexistir. Eu creo que non debemos estar nos extremos, debemos buscar solucións onde participen todos os xentes e todas as alternativas, pero isto de que o privado bo e o público é malo, non vamos a entrar aquí. Esta é unha cita interesante que eu poño aos meus alumnos de Galbraith, non? Porque para tratar de abrir os ollos, non? Aos alumnos de primeiro de Economía, para que se den conta de que a veces caemos no erro de explicarlle aos alumnos de Economía ou de explicarlle parcialmente as cousas, os procesos que moven as mercadurías e que moven os fluxos financeiros e que nos permiten tomar decisións, non? Porque parece que iso hai un mundo, non? Que é o mundo do diñeiro, o mundo das grandes compañías multinacionais, non? E hai algunhas cousas máis por detrás, non? Entón, aquí xorden unha serie de conflitos, algúns os comentaba Tereixa antes, non? En todo este contexto de conflitos ambientais, non? De problemas ambientais, de problemas de distribución e de problemas conceptuais, de problemas de que é unha cousa ou que é a outra. Entón, fronte a este industrialismo deshumanizado e asimétrico, preguntámonos que produce estas consecuencias, preguntámonos se hai alternativas ou non. Isto xa vou a pasar. Preguntámonos, xa para chegar xa ao final, dar pé ao debate, preguntámonos se hai alternativas ou non hai alternativas, non? Entón, malia o que nos queren facer creer mediante ese proceso de reducción das alternativas, non? De reducción do presente, tanto Boaventura dos Santos como Grossfogel, toda esta xente que traballa nese ámbito do pensamento, nos permiten afirmar de forma categórica e firme que sí que hai outras, como que non hai outras alternativas. Claro que hai outras alternativas e témolas que construir, non? Entón, eu atrévome a simplemente un repaso así, simplemente, porque este non é obxecto deste seminario, desta xornada, a economía ecolóxica, pero eu entendo que a economía social e a economía ecolóxica deben ir da man, non? Non podemos construir unha economía social, pero tampouco podemos construir unha economía ecolóxica sin unha economía social, sin que estén presentes as persoas, non? Entón, os economistas ecólogos, e eu me considero un economista ecólogo, modestamente, teñen, e eu participo desto, temos sido capaces de definir cales son os principios que deberían regular a relación que existe entre a economía e a ecoloxía, que, por certo, a economía e a ecoloxía, que teñen a mesma raíz, algún tipo de relación funcional, non? E de elementos en común deberían ter, non? Entón, por exemplo, a economía convencional aínda non descubriu que existe a segunda lei da termodinámica e segue a considerar as irreversibilidades absolutas, non? Nos creemos que hai irreversibilidades e a entropía debe ser, a lei da entropía debe ser un dos principios fundamentais na organización da nosa actividade económica. Debemos ter en conta que a entropía crece de forma inexorable, non? Tamén debemos ter en conta que existe, para construirmos solucións ou propostas alternativas no ámbito alimentario, non existe unha única ciencia, non podemos deixar isto na man dos enxeñeiros, nin na man dos economistas, nin na man dos sociólogos, tan siquera, non? Ten que haber un conxunto de disciplinas que colectivamente
sexamos capaces de transformar, xunto co coñecemento dos agricultores e xunto coa participación dos consumidores e das consumidoras, sexamos capaces de definir alternativas de produción e de consumo que non teñen por que estar rexidas por vou a mostrar, non? Por este conglomerado, que é o conglomerado, é un dos conglomerados que existen no ámbito do sistema agroalimentario, non? Isto é previo a que Monsanto fose comprada, esta gráfica é previa a que Monsanto fose comprada pola Bayer, non? Pero aí as interrelacións e a centralización que se produce no ámbito do sistema agrario é terrible, non? Onte coincidín con unhas persoas comendo nun comedor escolar, nun comedor universitario, estaban falando das enfermidades, non? Estaban falando das enfermidades, porque un dos compañeros iba a xubilar agora. Entón, eu lles dixen, decían pois que, bueno, pois, os problemas que temos, e a idea fundamental que creo que temos moitos e moitas é que as empresas, aquí adentro hai empresas que producen medicamentos, pero esas mesmas empresas ou empresas vinculadas con elas son as que producen os fitosanitarios, os agrotóxicos, vale? E as sementes, e o paquete tecnolóxico. Entón, esta alimentación indiferenciada, centralizada, que se fundamenta no DMD', por volver ao principio, non? Donde as bananas que recorren, os produtos que recorren o planeta miles de kilómetros, recorren miles de kilómetros e las cuentas les siguen saliendo, non? Entón, por algo será, non? Entón, nós o que temos que ser capaces é de construir sistemas agrarios que fuxan desa realidade, igual que sistemas de transporte e sistemas enerxéticos e sistemas de ocio, non? E isto xa está sendo unha realidade, non? Non estou falando de nada novo, porque incluso sistemas de intercambio, non? O diñeiro tal e como concebimos, tal e como ides ver pola tarde, tamén é posible crear sistemas alternativos onde o diñeiro cumpra un papel diferente, non? Polo tanto, claro que hai alternativas no sistema agrario, alternativas onde modifiquemos a nosa forma de pensar, sobre todo, verdade? E onde sexamos capaces de combinar isto é unha transparencia que a min sempre me gustou moito, porque nos debe facer pensar, non? Nos analizamos na universidade, analizamos fundamentalmente os sistemas agroalimentarios. E entón, planteamos, hai distintas alternativas, non? En función de si a produción e o consumo de alimentos, as decisións se toman desde máis mercado ou menos mercado, é dicir, máis criterios, aquí no extremo sería DMD', só DMD', e aquí habería outros criterios, vale? Distintos e complementarios. Ou si a decisión de como producimos e consumimos a deixamos que a tomen outros por nós, ou nós participamos nun proceso e hai acción colectiva, non? Entón, neste gradiente, non, nos podemos colocar aquí, non? Nos podemos colocar aquí e entón vamos a comprar os nosos alimentos a unha gran superficie, non? E compramos e metemos para dentro todo o que nos poñen ali, ou nos colocamos aquí, non? Nos colocamos aquí neste extremo onde os produtores e os consumidores do Val Miñor se poñen de acordo, falan entre eles e tratan de organizar o seu mercado, non? E por aí hai puntos intermedios, non? Entón, esta transparencia nos axuda a pensar, non? A nós, polo menos. Bueno, e xa para finalizar, non as vou ver todas, non? Pero nós somos capaces tamén, desde a economía ecolóxica, de plantexar, de agrupar algunhas propostas que nos permiten definir o que nós chamamos unha economía de subsistencia postcapitalista, que se fundamenta en que co suficiente chega, co suficiente para alimentarnos, co suficiente para o noso lecer, co suficiente para alcanzar a nosa supervivencia como especie, non? Porque fronte ao suficiente chega está a idea do capitalismo, que é o máis pernicioso, absolutamente, desde o meu punto de vista, que é a necesidade do crecemento económico, non? Crecer para que o D' sexa cada vez máis grande que o D, independentemente do que pasa cos resultados ambientais, cos resultados de desigualdades e sociais ou nos ámbitos tecnolóxicos, non? Non, pois, hoxe en día o sistema económico global, tal e como está concebido, tería a posibilidade e a capacidade de garantir o consumo de proteínas per cápita recomendado pola Organización Mundial da Saúde. Non necesitamos producir máis. Non se necesita producir máis.
Non necesitamos roturar máis montes, non necesitamos roturar máis selva amazónica, non? Temos que organizarnos de forma diferente, co nivel de produción que temos, non? Poderíamos incrementar a eficiencia, deberíamos incrementar a eficiencia, non? No uso dos distintos insumos, e, sen dúbida, deberíamos intentar minimizar as emisións de gases de efecto invernadoiro a través das enerxías renováveis, pero tamén a través do uso fundamental dos insumos internos e non dos inputs externos. Temos que deixar de comprar tanto 15-15-15, tanto fertimón, que non deixa de ser petróleo, e temos que avanzar en procesos de transformación dos residuos locais para conseguir fertilizantes, non? É imprescindible que avancemos nese sentido. Tamén é necesario que adaptemos as nosas taxas de apropiación ou de ocupación do espazo ambiental ás súas taxas de reproducción. Non podemos emitir máis CO2 do que a atmósfera pode absorber. Non podemos retirar máis biomasa forestal da taxa de renovación que teña ese bosque. Non podemos extraer máis produción da terra da taxa de reproducción natural corrixida por nós, porque non, é dicir, a idea non é que naturalicemos a nosa forma de vivir. A idea é que cas nosas tecnoloxías compatibles sexamos capaces de maximizar o noso nivel de benestar sen provocar un dano no capital, non? Temos que excluir xa de unha vez, se pensamos nas seguintes xeracións, temos que excluir xa de unha vez as sustancias e os procesos que xeneran sustancias que non sexan biodegradáveis, non? Non é posible isto, temos que ser máis intelixentes como especie para garantir a supervivencia da vida tal e como a coñecemos, non? E para conseguir todo isto, temos dúas bases fundamentais, unha que é as reservas minerais terrestres e outra que é a radiación solar. Se a nosa sociedade estuvese construída a partir da radiación solar, tanto en términos enerxéticos como en términos materiais, a meirande parte dos problemas ambientais que temos non existirían, serían de outra natureza, pero non estaría en cuestión a propia supervivencia do equilibrio ambiental que permite a vida tal e como a coñecemos. Non estaríamos tan cerca do colapso en términos de aquecimento global, verdade? Pero non, temos fundamentada a nosa vida nos recursos minerais terrestres, e hai unhas profundas asimetrías entre ambos. É absolutamente son absolutamente asimétricos os resultados que se obteñen de un e do outro, non? O futuro só pode ser un, e é solar. Se nós pensamos na historia da humanidade, isto fixo un economista chileno que se chama Max Neff, e eu copio del, e el di, se nós colocamos a historia da humanidade nun segmento que teña 1 metro de distancia, un segmento de 1 metro, non? Desde que o Homo sapiens se convertiu en Homo sapiens ata o ano 2017, e situamos aí as distintas fases históricas que atravesamos durante estes miles de anos, que non son tantos miles, non? De anos, pero, bueno, son bastantes, pois resulta que a época fosilista, coloquémola desde finais do 18, non? Os últimos 250 anos, máis ou menos, a época fosilista, dese segmento de 1 metro que é a historia da humanidade, ocupa o último milímetro. É o último milímetro, non? Entón, neste último milímetro da historia da humanidade, cuántos problemas ambientais non temos causado e cantos problemas sociais non estamos provocando, non? Entón, se pensamos que a historia da humanidade vai ter como mínimo outro segmento máis, cuántos milímetros máis, non? Vamos a poder continuar construindo os nosos procesos de satisfacción das necesidades e de felicidade. Porque, ao final, o objetivo non pode ser material, ten que ser inmaterial, non? O objetivo é que temos que ser felices, non? Cantos máis, non? Pois posiblemente, dificilmente, moitos máis, porque, ademais, todas estas personas, Yayo Herrera e outros, non? Como pode ser tamén como se chama este home que son os anos que xa me Richman, ou Carpintero, ou Óscar Carpintero, non? Esta xente que traballa aí en tema no ámbito das transicións, non? Das transicións sociais, das transicións enerxéticas, bueno, pois eles teñen
disculpa Richman por non acordarme de tu apellido, porque estuvo con nos no Congreso, non hai moito, afirman que 2014 supuxo un punto de inflexión e é que a partir de 2014 a disponibilidade de enerxía per cápita que temos no planeta comeza a decrecer. O noso futuro xa é un futuro con menos enerxía per cápita. De acordo? E isto xa é casi que irreversible, non? Entón, temos que pensar no futuro dunha forma distinta, non? Ben, hai outras características e é simplemente, e xa finalizo, decir que o éxito ou o fracaso das sociedades temos que intentar medilo non só e exclusivamente a través do Produto Interior Bruto e do seu comportamento. Temos que buscar outros indicadores que os hai, non? E, ademais, temos que tratar de impedir que sexan os científicos, que sexan os expertos, os únicos que poden dicir algo sobre este tema. Temos que estender a comunidade, temos que ser capaces de darlle voz e de escoitar a unha comunidade extendida de pares, onde consumidores e consumidoras, homes e mulleres, nais e pais, xubilados e cativos, podan participar, non? De acordo? E demandar que os Estados se convertan na peza central da economía da subsistencia postcapitalista. Eu creo que os Estados, a pesar de que creo na natureza de que temos que construir as cousas desde abaixo, non? E as iniciativas sociais que se desenvolven desde abaixo son moi importantes, pero non na situación histórica na que nos encontramos, os Estados son imprescindibles. O que necesitamos é que o Estado transforme a súa forma de actuar e que calibre as súas accións en función dos impactos que teñen as mesmas na sociedade no seu conxunto e non únicamente nesa elite previa, non? Nesa elite dese 1%, non? E fixavos, a escravitude e o apartheid non desapareceran porque os Estados, a pesar desto que acabo de dicir, porque os Estados decidiran a súa abolición, senón por unha movilización masiva que non deixou outra elección. Sempre semella imposible ata que está feito. Eso dixo Nelson Mandela, e eu creo que isto pode ser un leitmotiv importante para podermos avanzar na construcción dunha economía solidaria e social, vale? Por lo tanto, isto é o que quería contarvos e grazas. Bueno, son as 12:15, podemos facer un pequenísimo corte para intervencións que teñades, que non sexan moi longas. Hai por aí? Vale. Sí. Unhas cuestións. Vamos a ver. A productividade, cando falas da productividade, tamén está ligada ao sueldo. Canto máis baixo é o sueldo do empleado, ese factor mellora a productividade porque reducen os costes. Entonces, cando explicas aí que a empresa podía subir os precios, subir os sueldos, porque a productividade é alta, pode ser que precisamente a productividade é alta porque os sueldos son baixos. Entón, a empresa non vai subir os sueldos. Respecto a relación entre multinacionales e Estado, eu creo que non hai diferencia. O sea, o capitalismo implica, non é solamente, non se pode diferenciar Estado e colaterales. Estado, IBEX 35, a Bolsa, as grandes empresas, o Ejército, altos funcionarios, altos cargos da universidade, etc. O Estado é un conglomerado monstruoso. Así mesmo, para alimentalo, curiosamente, reducíronse as cotizacións de IRPF, pero este ano volvemos a bater a recaudación total do Estado español. O ano pasado recaudáronse 178.000 millóns de euros. Este ano o señor Montoro fartouse de presumir de que superamos 200 e pico mil. Que, por supuesto, como ben dis, non pagan as empresas, pagan os tontos. Porque aumentaronse os IVAs, aumentaronse os impuestos aos traballadores, eu sei non porque teño empleados, e non se dedican cartos
ou non se dedican, depende ao que queren dedicalos, porque, por exemplo, os gastos en exército tenos camuflados desde fai unha pila de tempo en outras partidas. As pensións dos militares non aparecen como gastos militares. Os gastos en diseño e produción de novas armas, etc., externalízanse a outros ministerios. En resumidas cuentas, estou segurísimo de que en España gastase moitísima máis pasta que esa. E por riba, este ano anunciaron que van a gastar de verdad, que van a aparecer outra pila de pasta para o exército. Supoño que será porque igual hai que invadir Argelia para asegurarnos o suministro de gas, para seguir sustentando o tema. Cando ves unha charla destas, a pouco que fagas un análisis escaso, daste cuenta de que é necesaria unha revolución. E nesa revolución non pode estar o Estado. Penso que ningunha solución pode vir dun ente que acapara o 50 ou 60% de riqueza dun país e se lo papa todos os años, sin generar absolutamente nada. Simplemente é uns comentarios así por riba que me gustaría expresar. Non máis nada. Unha pregunta aquí. Eu non entendo moi ben porque a acumulación do capital a veces parece medio enfermiza, ¿no? No sentido de que, bueno, entendo que non se dean conta de que a pegada medioambiental é moi grave e irreversible, pero non entendo que esta xente que acumulen capital de forma indefinida sin ter en conta que a xente perde a capacidade de consumo, ¿no? E que iso vai en contra deles, ¿no? É algo que sempre me preguntei, como que se o diñeiro é unha cousa que se pode crear da nada, poderían repartir fichas a todo o mundo para aumentar a capacidade de consumo, ¿no? Eso é algo que non entendo. Hacemos todas las preguntas juntas y luego se... Sí. Escuchando la intervención, a mí me ha hecho pensar que básicamente el capitalismo está basado en mentiras. O sea, el capitalismo está continuamente, o los partidarios del capitalismo están continuamente comparándose con otras alternativas y están diciendo, no, es que son menos eficientes, es que son menos competitivas, es que no generarán tanto empleo, es que no van a solucionar las desigualdades. Van a necesitar una gran inversión pública y una gran inversión de recursos. Y esto no es más que una mentira, porque el capitalismo, para defender estas afirmaciones, se basa en sus indicadores. Indicadores cuantitativos, no cualitativos, indicadores que, como decían en la otra intervención y como se hablaba en la exposición, por ejemplo, la productividad. Dice, no, es que la productividad es más alta, necesitamos incrementar la productividad. Con mayor productividad podemos contratar a más gente, se genera más actividad económica, podrían subir los sueldos, pero es lo que se ha comentado. O sea, el coste de los salarios influye en la productividad. Y sobre todo digo que son mentiras porque en esta productividad no se tiene en cuenta que las empresas están subiendo la productividad a base de externalizar los costes. Externalizar costes del trabajo asalariado en otros países con peores condiciones laborales y externalizar los costes naturales, que ya más que externalizar es que ya ni se tienen en cuenta. O sea, simplemente por el uso de los recursos naturales hay empresas que no pagan. Ya no es que estén externalizados o que paguen poco, es que ya no pagan, no está ni considerado. Y encima lo que sí que hemos externalizado es el coste del reciclaje, el coste de la reutilización, o sea, todos los envases y todo esto al final cae del lado del que consume. El pagar las tasas de basuras, el preocuparse en hacer ese reciclado de los envases. O sea, al final todo recae en una externalización de esos costes. Y sin embargo, siguen utilizando estos indicadores que los enfrentan entre sí para hacer esas comparaciones en las que siempre sale ganando el capitalismo. Por eso yo hago la reflexión esta de que todo está basado en una gran mentira.
porque esos indicadores ya están estudiados y están utilizados de una forma muy concreta. Cuando hablamos del PIB, cuando hablamos de la productividad, de la demanda agregada, todo, del IPC, todos son indicadores cuantitativos que dejan de lado muchas otras consideraciones, que son las que realmente tendríamos que tener en cuenta, no solo las consideraciones que van de cara al capital. Y por eso yo siempre hablo de que el sistema capitalista hoy en día está diseñado como un sistema depredador de recursos y además canibalista. O sea, las empresas se tienen que ir comiendo unas a otras, tienen que ir comiendo cada vez más recursos, entonces esto es algo que cae por su propio peso. A mí me parece que apuntaches moi ben a problemática, incluso que todos temos moi claro como que se está definindo moi ben o problema, pero creo que o que temos que empezar a pensar xa é na solución, non? O sea que damos moitas voltas para dicir cousas que todos conocemos, que todos máis ou menos estamos de acordo, pero non vexo que nadie apunte hacia unha solución clara que penso que me interesa. O sea, tive, por exemplo, ao principio, falaches que cando recibes alumnos novos te planteas unhas preguntas. E agora che pregunto a ti, como resultado desas preguntas, cal é o nivel de conciencia que cando salen da universidade esas persoas teñen sobre a realidade das cousas? Me parece que temos que centrarnos en desmistificar, en suprimir mitos que son os que sosteñen o sistema. Un sistema injusto, que todos estamos conscientes delo, todo lo describimos con certa claridade, pero como desmistificamos eso? Como a xente non se entera? Temos que buscar a maneira de explicarlle a xente o que está pasando. O se aquí debía haber moita máis xente que tiña que ter a curiosidade de que deba isto. Pero non somos capaces de chegar. Que pasa? Os mitos, as comunicacións. A comunicación a través dos medios electrónicos é un desastre porque non é unha comunicación, é unha confusión, é un distraemento. Pois habrá que marcar unha estrategia, marcar unha liña na que os que temos máis ou menos un nivel de conciencia transmitirlle aos demais. Perdón, que teño que avisarvos que temos a pausa para o café. Agora xa, vale? Porque como xa comezamos con retraso, entonces as preguntas concisas contestas a Xavier Simón. A min tócame facer aquí de puntillista e de mala, así, de bruxa. Pero bueno, e saímos ao café porque senón as pandereteiras marchan. E recordovos que temos todo o día de xornada, entonces tampouco hai por que quemar todos os foguetes agora, que a festa é longa, vale? Nada, eu por alusións, casi, Xavier. Seguramente aquí houve algún fallo de... Porque esta é a primeira que se fai, e eu creo que hai que continualo, non? E probablemente houve fallos de transmisión disto. A mí me parece moi interesante todo isto que ti contaches e o que se vai falar. A mí interésame moito algo que ti falaches antes dese sector da política que empeza a falar destas cousas e a pensar destas cousas, non? Pola parte que me toca. Eu a semana pasada intentaba convencer a unha serie de persoas para que viñeran a este acto e a resposta que me deron era que isto era unha cousa de hippies. Bueno, eran persoas da miña idade e quedaron ancladas en esa época, non? E non é unha cousa de 4 hippies, non, en absoluto, non? Entón demostreille con feitos. E está ben que, ademais, isto empece a sair tamén de sectores, pois, a mellor, nada sospeitosos de hipismo, creo eu, como o teu caso, a universidade, etc., non? Que se nos conten estas cousas. Eu, como representante público, interésame moito toda esta información para intentar levar a práctica no meu ámbito. Entón, eu explicaballe a esta persoa, non é cousa de hippies que en Gondomar teñamos unha feira de consumo responsable que xa leva un mes funcionando e que vai a máis.
onde a xente do Valmiñor intercambiamos ou compramos cousas que se producen nas nosas hortas de proximidade. Iso xa está implantado aí. Ou non é hipismo que para a semana que ven empecen a funcionar en Gondomar, perdonade que non estou vendendo nada, pero é a demostración práctica do que ti comentabas. Para a semana que ven empezarán a funcionar en Gondomar unha serie de puntos de compostaxe urbano no que van en colaboración coa veciñanza, incluso vinculando a centros escolares como os institutos, van a poñer en práctica todo eso e vamos producir compost para levar para as nosas casas, para os xardíns do Concello. Ou o tema dos ríos, da concienciación, da limpeza, do coñecemento, etc. Quero decir que esa pata eu creo que é moi importante. Entre outras cousas, para darlle, eu non sei se isto é correcto que vou dicir, pero para darlles ese certificado, enténdaseme ben, de que é posible e de veracidade, non? É dicir, mire, é que isto tamén está o Concello de Gondomar detrás, apoiando esta iniciativa, non? E entón, bueno, entón xa o de hipismo xa quedou un pouco desmontado, non? Quero decir que toda esta información que dades, todo isto que ti contas, me parece fundamental e precisamos aínda moito máis. Que podemos facer dende as administracións máis básicas, que son os concellos, e máis próximas a xente, para mellorar todas este tipo de cousas? Nos necesitamos tamén este tipo de cuestións para intercambiar e leválo á práctica. É posible leválo á práctica, Bueno, era evidente que o auditorio era un auditorio formado e informado, non? É imposible que eu responda a estas cuestións todas, o que dé o meu punto de vista, porque algunhas non hai que responder a elas, habendo unhas artistas esperando aí para deleitarnos ca súa música, non? Entón eu, aproveitando esta última, me gustaría falar de se temos que facer unha revolución co Estado ou sin o Estado, dos gastos de defensa. Isto me parece moi interesante, non? Juncker acaba de sacar agora este informe das 5 alternativas da Unión Europea, lédeo, son 20 e tantas páxinas, non é moi grande, e é moi interesante porque nas 5 alternativas, bueno, xa no preámbulo, pero nas 5 alternativas, en todas elas está presente o incremento do gasto militar, dunha forma bestial. Sin embargo, o gasto social non aparece por ningún lado, non? De si o diñeiro, de que podemos facer alrededor do diñeiro, non? E coa máquina de facer o diñeiro, que dicía ali o compañeiro, e ca renda básica universal, non? Que me parece un tema apaixoante para poder debater sobre el, pero non temos o espazo. Unha mentira, é unha gran mentira, non? O capitalismo, claro que é unha gran mentira, e frente a esa gran mentira colócanos na gran encrucijada de Jorge, agora acordeime perfectamente, de Jorge Richman, Yayo Herrera e outros, non? Por suposto que é moi interesante saber que estamos producindo na universidade. Hippies? Non. Estamos producindo yuppies, non? Entón, quizáis eu quedo máis cos hippies que cos yuppies, non? E ao mellor os hippies temos que cortar o cabelo, deixar de fumar porros, non ir a outro tipo de sustancias máis benignas, non? Bueno, isto é unha estupidez o que estou dicindo, pero que quero decir que o hipismo frente ao yupismo, pois creo que resume un pouco as intervencións que tuvestes aquí e o que se vai a falar aquí. Por lo tanto, eu quedo máis cos hippies que cos yuppies. Anímovos, desde a miña modesto punto de vista, anímovos a que isto non decaia, non? Unha mágoa que non sea a xornada número 15, non? A primeira, eses hippies, eses yuppies, amigos teus que non quixeron vir aquí da túa idade, seguramente, bueno, pero a mellor aspiran a selo, estarán aquí a seguinte vez, cando podan ver que isto, pois, falase da realidade do mundo e se pensa en términos colectivos e no ben común, non? Por lo tanto, que creo que esta xornada vai ser un éxito e vai ser un punto de arranque para outras iniciativas que se desenvolven desde o Concello de Gondomar. Grazas.